Logo de 2 anos de pandemia, recuperáronse as viaxes. As opcións que máis se demandaron foron os cruceiros e Exipto, que se converteron nos destinos estrela do pasado ano. Hai apenas un ano, planificar unha viaxe fora das fronteiras era unha quimera. A situación da pandemia e restriccións impostas para frear os brotes impedían moverse polo territorio. Sen embargo, a situación sanitaria mellorou e a xente retomou as súas viaxes, o que tamén implicou a recuperación da actividade das axencias de viaxes e cambios na forma de viaxar da xente. Digamos, a destacar, tendríamos que toda a xente viaxa con seguro, toda a xente contrata seguro, cousa que antes eran bueno, pues, máis reacios a contratalo, agora anímansenos moito máis. Houve un pouco de todo, o tema de destinos que se vendeu, potenciouse moitísimo o crucero, que estuvo superparado ca pandemia, pois, vamos, todo o contrario. Foi o que máis diría eu que podríamos destacar como ventas así, super, super ventas. Tampouco faltaron os destinos máis exóticos en puntos de África e opcións para os máis pequenos da casa. Egipto, son os destinos estrella deste ano 2022, o que son, sí, os vuelos directos a Egipto desde Santiago de Compostela, animou moito a xente a conocer o destino, o tema dos cruceros tamén moitísimo. Despois vendemos, aí os pequenos tuveron bastante, apostaron por Disney, vamos, vendeuse moitísimo Disney este ano, sí. Outro tipo de viaxes moi pedidas novamente foron as lúas de mel, detidas durante os anos máis complicados da pandemia. Sí, se retomaron moito, siguen os destinos exóticos que suelen triunfar sempre nas lunas de miel. De feito, Maldivas, que era un destino así que sempre o pedían, pero ao final ao mellor non encaixaba, pois este ano se están animando moito por Maldivas. De feito, de cara ao 2023, hai xente xa previsora que xa está facendo as reservas, aproveitándose de todos os descontos que poden ter agora, ca venta anticipada, e hai varios Maldivas xa cerrados para 2023. Un cambio que se instaurou coa pandemia foi o de reservar as viaxes con antelación, algo que se segue a facer e non parece polo momento que cambie. Programámonos de outra maneira, sí, éramos de última, ultimísima hora, e agora sí que facemos unha previsión, xa reservamos con tempo, certo, co teu seguro, sempre, por si pasa calquer cousa para que estés coberto, pero a xente organízase e está reservando con venta anticipada, porque che beneficia en todo, é dicir, mellores prezos, elixes, tes máis en que elixir, en todo, despois a última hora sempre é, bueno, un pouquinho máis arriesgado. O 2022 deixou moi boas cifras nas axencias de viaxes, case similares a rexistradas antes da chegada do coronavirus. Polo menos recuperouse, eu, si, hai en destinos que melloramos as ventas, si. Menos desde logo que non. A xente ora quer viaxar, estamos todos con esas ganas, e que siga así, porque, vamos, que merecemos, e ora que podemos, todo o mundo ten moitas, moitas ganas de salir. Polo que agardan que as viaxes sigan crecendo neste 2023.